que nunca tivera sorte na súa profesión. Un día decidiu poñer unha clínica para personaxes de contos, pois el non coida falar de televisión ninguna. Isto que ides ver é o seu primeiro día de traballo. Bos días! Bos días! Somos Hansel e Gretel e Hansel. Que vos trae por aquí? Como sabedes, nós somos os personaxes do conto A casiña de chocolate. E mire como temos os dentes de tanto comer caramelos e chocolate. Nós o que queremos é que en vez de chocolate nos poñan gomos de mascar sen azúcar ou caramelo, claro. Ou mesmo froitas, morodos, cereixas... Iso non podría ser. Con tanta froita pasarían a vida escarraqueados e non poderíamos abrir o conto. Cheiraría a pestaría. Só podo axudarles darles un bo dentífrico. Deberíades lavar os dentes cada vez que tomades un gran metal. Esa é unha boa idea, doutor. Así o faremos. Grazas, doutor. Hai que pagar! Xa lle pagaremos cando teñamos os dentes sen calles. Pois, empezamos ben. Bos días, eu son Carapuchina e veño que pego alento. Pois vengo novo na outra banda do bosque. Non quero nin imaginar que pasaría se me vise. Tranquila, muller, que non vai pasar nada. Dis que non vai pasar nada, que pouco sabes. Duro neste mundo menos do que canta un galo. En canto me acerco ao bosque, ven o lobo e cómeme. En que podo axudar? Pois eu quería que me des unha cremiña venenosa para botar por o corpo. Así, cando o lobo me ficase dente, sería lobo morto. Ben, vou che dar unha que ten algo de veneno, pero non che aseguro nada. Mire, doutor, non podería darme unha que tivese un autobalanceador? Así, ao mesmo tempo que mataba o lobo, quedaba morenina. Vaya, esta caparuchina é unha descarada. Toma receta e marcha. Ben, pero como non funcione... Carapuchina, que marcha sen pagar? Hei de pagar cando vexo o lobo morto. Ai, doutor, que problema tan grande teño? Estou acordando perigosamente. Ti é Luisina de Ouro, a do conto dos tres asíos. Son, resulta que cada vez que unha nena le o conto, eu teño que comer da figura dos tres osiños. E estou perdendo a miña fermosa figura. Pois, é o único que vou facer é quedar unhas pastillas lanxentes. Pero non te aseguro que adelgacen, pois se ten que comer tanto. Ai, non me asegura nada, pois a cobrar cando adelgazo. Outra que se vai sen pagar. Ola, sinto moito vir así toda porca, pero eu son cincenta. Sincera. Pobre, sente. Grazas, pois teño os peiños desfeitiños, cheos de chagas. E non. Resulta que o zapatiño que me traen a probar non é do meu número, pero eu quero sair da miseria e meto o pene como podo. Ai, sincera. Vou che dar un remedio caseiro. Pois non te espita e ter cartos para pagar a botica. Darlle todas as noites unha fregada con caca de ganito. Grazas, doutor, gustaríame pagarlle, pero ben ve que son unha pobre. Non se preocupe, vaya por aquí. Au! Un lobo. Tranquilo, eu son un lobo do conto a Caperuchiña primeiro. Eu estou programado para comer só as caperuchiñas, os demais poderes estar tranquilos. Eu son un pouco lerdo. Que o trae lobo por aquí? Resulta que as caperuchiñas de agora xa non son como as de antes. Antes eran brandiñas e zumarentes, mesmo daban gusto comelas. Agora comen tanta fibra e tanta ximnasia que non hai quen desclave o dente. Que quere que faga ela? Quero que vostede recomende na televisión, na prensa e nas súas conferencias que as caperuchiñas comen papas de fariña de trigo, fariña de 5 cereais, yogures, etc. Para que logo estean máis magriñas. É vostede un pouco desagradable.